Os alcaldes da ría de Muros Noia reuníronse esta mañá co conselleiro de Cultura e Turismo, Román Rodríguez. O motivo do encontro foi o interese de continuar traballando cara á oficialización do itinerario xacobeo que transcorre por estas localidades. O conselleiro de Cultura e Turismo, Román Rodríguez, reuniuse hoxe en Santiago de Compostela cos alcaldes dos municipios da ría de Muros e Noia, que mostraron o seu interese en oficializar o itinerario xacobeo que transcorre por estas localidades. No encontro, o titular de Cultura e Turismo, que valorou o interese por parte da sociedade civil e os concellos no acontecemento xacobeo, explicou que dende a Xunta de Galicia se vai traballar con máximo rigor e obxectividade. Nesta mesma liña, o titular de Cultura e Turismo trasladoulle aos alcaldes da ría de Muros e Noia a importancia de demostrar a historicidade desta ruta e de cumprir cos preceptos da lexislación patrimonial que regula a delimitación dos camiños para manter os valores xacobeos. Unha historicidade que está pendente do pronunciamento favorable por parte da Dirección Xeral de Patrimonio, que podería chegar nos próximos meses. O obxectivo dos 9 concellos é que este itinerario sexa recoñecido primeiro como ruta histórica e posteriormente obteña a declaración oficial de Camiño de Santiago. Para iso, xa se ten recompilado numerosa documentación histórica e se ten avanzado no traballo de campo para delimitar o trazado da ruta.